O Inorde tamén estivo hoxe en Fitur, neste caso acompañando hoxe o destino Trevinca, Valdeorras, do cal son os seus xestores. Neste caso presentaron un monográfico centrado tanto nas covas como na súa ruta do viño. A Deputación de Ourense, a través do Inorde, trouxe hoxe a Fitur a presentación dun monográfico sobre turismo rural do seu destino Trevinca Valdeorras. O obxectivo é a promoción dos seus atractivos, como a industria da pizarra ou a gastronomía destes 9 concellos. Ademais, centrado nas covas e na ruta do viño. O editor deste monográfico explicou hoxe o seu contido. Tienen fin este número y esta portada en concreto, todo lo que amamos de Trevinca Valdeorras. Historia, naturaleza y una invitación a catar sus vinos. Son 20 páginas, en fin, que vais a leer en un pispás, así que lo mejor, creedme, es que cuando demos cuenta de sus contenidos, hagamos todos el equipaje y nos vayamos a Trevinca Valdeorras para confirmar in situ lo que os he contado aquí es cierto o no. Muchas gracias. Publicación de Turismo Rural y el documental sobre as covas, realizado por la Ruta do Viño con la colaboración de Turismo de Galicia, serán sin duda importantes herramientas para que el turismo en Valdeorras siga avanzando como lo está haciendo en los últimos años. Exactamente, dos geodestinos que gestiona o Inorde, os traemos aquí a partir das 13:30, pois o seu destino Trevinca Valdeorras. Ademais, baixo eslogan Terras que saben, e non cabe dúbida que Terras que saben. E vamos a por, para que todos vexen e nos acompañan, pois un vídeo donde se van a divisar as covas de Vilamartín, covas de Seadura en Larouco, esas excavacións en roca do século XVI, que se puxeron de moda do XIX, e que ademais van a falar da promoción desos 9 concellos do Oriente Ourensán, donde o viño é un fío conductor. Por lo tanto, vamos a ver o inicio do ciclo do viño, todo o seu desenvolvemento, toda a súa promoción e todos os encantos que ten este seu destino, empezando por o patrimonio, por a enogastronomía, por a gastronomía propiamente dita, como non, polo turismo industrial, algo moi novedoso en Valdeorras, sabendo, como sabemos, como son as pizarras e o que aporta a comarca. Mais en concreto, centráronse no patrimonio arqueolóxico, destacando nun vídeo as rutas polas covas de Valdeorras. Presentaron a iniciativa dun QR a través do cal se pode facer unha visita virtual. Tamén outra seña de identidade é o viño, promocionando o seu ciclo a través de rutas. Ambos produtos están aglutinados na presentación dun documental que hoxe se presentou aquí. Elaboración de viño aquí, pero bueno, oíde falar a meu pai como estaban situadas as covas. E sienta esa parte aí aquí. Claro que era máis duro, e ademais que viñase por aí de do calor. É unha experiencia que tenemos en Valdeorras relacionada con nuestra manera non só de hacer vino, sino tamén con nuestra manera de vivir e que a través deste documental queremos compartir con el mundo. Lo que sí que intentamos, al ser algo promovido desde la Ruta del Vino de Valdeorras, es tener un equilibrio entre el sector privado y el sector, digamos, como profesional, ¿no? Están las bodegas, están las empresas de no turismo, pero luego de las más de 1000 bodegas que hay en covas, que hay en Valdeorras, más del 90% pertenecen a gente, a privados. Bueno, pois a nosa proposta, que a nosa insigna estrela, tamén é da comarca, son as nosas covas e o noso godello. Entón esta tarde, ademais da hora da presentación do seu destino, ás 4:30, temos en Pueblos Mágicos, do que formamos parte, unha presentación de un QR no que tú te podes descargar no teu móvil e podes facer unha visita virtual a unha das grandes e maravillosas covas de Seadur. Por supuesto de Cristina de la Torre, que fue la que de alguna manera, valdeorresa de pro y que no para de un lado para otro,
Le llevó unos años, pero con tranquilidad hizo el documental Las Covas de Valdeorras, que hoy se va a presentar. Aquí un pequeño tráiler para tener una idea. Poco más y os espero en Valdeorras, no me falléis, ¿eh? Para eles é unha obriga estar en Fitur nesta feira, facéndose interesantes e resaltando o seu atractivo diferencial. Estar da Feira Internacional de Turismo, estar en Fitur, promocionando, dando a coñecer os nosos encantos, eu creo que non é importante. É unha obriga das institucións o poder facelo para que o sepan máis alá das fronteiras do Padornelo, como é este caso, e como non, en Europa, porque vale a pena. O ciclo do viño, que vai ser o fío condutor en este caso, en esta ocasión, creo que é moi importante.